de auténtica tomadura de pelo. Así califica o secretario nacional da Ciga Banca, Clodomiro Montero, a primeira reunión coa dirección de Nova Galicia Banco que abre o período de consultas do cuarto ere da entidade, que afectaría a 2.500 traballadores e traballadoras. As centrais sindicais vindican a retirada total do plano de reestructuración e a negociación dun novo que desterre esta proposta inamovível. Un plan, en palabras de Montero, que pretende unha reestructuración moi dura e que implicará despedimentos rápidos e baratos e que comezaría o próximo 15 de febreiro. Mentres tanto, o Fondo de Reestructuración Bancaria FROB, propietario do banco, non amosa a intención de se reunir coas centrais sindicais. Pola súa banda, a Xunta de Feijóo prefire mirar cara a outro lado o tempo que o sistema financeiro galego desaparece do mapa.